recuperación da ovella galega está en plena marcha e cada vez hai máis animais da raza do país, saíndo dunha situación crítica que a deixou ao borde da desaparición. Antano estaba presente en prácticamente toda Galicia, sobre todo na provincia de Ourense. No século XIX, os gandeiros galegos comezaron a introducir outras razas de maior especialización cárnica, como os merinos precoces ou as ovellas xarmois. En consecuencia, a poboación de ovella galega comezou a descender ata niveis alarmantes. A finais do pasado século tomouse consciencia do problema e nos últimos anos estáse a recuperar o número de animais. En 2009 había 2.090 exemplares reprodutores da raza autóctona, mentres que hoxe hai 3.050, o que significa un crecemento do 46% en 15 anos. O único que lle pode facer sombra a esta remontada censual é a vindeira xubilación de moitos gandeiros. Isto podería diminuir o número de explotacións que recorren a raza autóctona preto dunhas 90 na actualidade. Pero como é a ovella galega? Que vantaxes ten? Non só estéticamente tan bonita como para celebrar concursos de beleza, tamén é unha raza única e perfecta para criar no noso territorio. É pequena pero rústica e resistente. Pode vivir moitos anos e ten un gran carácter materno. Ademais, o seu leite ten boas calidades e a súa carne é suculenta e tenra, ten un sabor suave e atesoura minerais e proteínas. Estas propiedades están a xerar interese para moitos produtores e, en consecuencia, a raza autóctona do ovino está a vivir o seu mellor momento dos últimos tempos. É o regreso da ovella galega, a nosa ovella. Pois nada, a ovella galega vivindo o seu mellor momento, como dicía aquela famosa canción. E Bernardo, cal é o peso específico que ten este animal na nosa economía? Pois hai uns indicadores clave que nos dan idea da súa relevancia. O primeiro deles, o valor da produción de carne, prezada por sabor e tamén por textura, especialmente a de cordeiro, que representa o 15% da produción de carne ovina nacional de todo o país. Isto ten un impacto moi positivo. Despois, o leite de ovella, clave tamén na produción de queixo, especialmente o de tetilla, o de cebreiro ou o San Simón da Costa. É unha parte moi importante das 20.000 toneladas de queixo que se producen o ano aquí, en Galicia. De feito, as exportacións de queixo galego xeran ingresos superiores aos 100 millóns de euros o ano. A gandería de ovella galega, ademais, é un motor económico do noso rural. Emprega a gandeiros, pero tamén os traballadores de industrias de transporte, comercio, turismo ou tamén transformación de produtos lácteos ou cárnicos. E, por último, a súa gandería extensiva contribúe a manter a paisaxe e tamén a biodiversidade, xa que o pastoreo preserva os nosos ecosistemas. É a única raza autóctona que temos de ovella e que estámolo a dicir, en perigo de extinción. Estímase que hai en Galicia unhas 2.800, 3.000 ovellas galegas. Por qué? Pois porque se sustitúen por razas que dean máis kilos de carne, pero a xente prefire un año máis pequeno e de maior calidade. Ben o sabe quen hoxe te acompaña, Fátima, aí en Viana do Bolo, malia a súa escaseza, hai quen aposta pola nosa raza autóctona, pola ovella galega, non é? Pois si estamos vendo agora mesmo esta raza de ovella galega que está en perigo de extinción, como dicimos. Por que estamos aquí con Xoán? Por que esta ovella está en perigo de extinción? Pois bueno, está en perigo de extinción porque nos anos 70 veu que foi a chamada Revolución Verde, que se empezaron a sustituir as nosas razas autóctonas por outras, en teoría, máis productivas. Eu discrepo disso porque ao final esas razas que viñeron necesitan máis insumos, pasto de maior calidade, o cal complica moito o manexo de produción. Estas razas autóctonas, que os considero igual de productivas porque, ao ser dun tamaño máis reducido, onde unha ovella de outro tamaño come, aquí comen tres. Entón permítenos ter maior cantidad de gando, así como aproveitar pastos de peor calidad, aproveitar monte, que outros animales non son capaces de aproveitar. E que vemos que tes moitísimas, non? Cantas ovellas tes, Xoán? Pois en torno a 550. E ti empezaches con estas ovellas cando deciches ser gandeiro pastor ou como foi o teu comezo? A ver, eu sou gandeiro por vocación e fume formando no tema un pouco, estudiei un ciclo de dirección de empresas agrarias e pola orientación tanto de amigos, veciños e da formación que fixen, decidime por razas máis grandes, porque consideraba eso, que eran máis productivas, o que comentaba antes da Revolución Verde.
Pero despois de conocer a gandeiros que eu chamo referentes, como pode ser Nieves, de Quintela, veciña nosa, unha gran pastora, Alejandro Salvatierra, Alberto Santín, pois vin que había esta raza que nos permitía producir de outra maneira, que no meu caso foi máis rentable, e a min permíteme estar máis a gusto co que fago. E estamos vendo, bueno, que tes ovellas que axudan tamén, dicimos, non, a conservar o ecosistema, como debe ser, non? Sí, nós desde a Asociación do Ovino de Galicia, Ovica, pedimos que se valoren os servicios ecosistémicos, que é o que nós os gandeiros aportamos ao medio onde vivimos. Mantemos limpios camiños, limpiamos montes para que non ardian, porque ao final, nestas aldeas, hai gando, é moi complicado que ardan. Unha aldea que queda sin gando, vai pasar como pasou no barco de Valdeorras fai uns anos. Van arder casas e peligrar a vida da xente. Bueno, que dicimos, e xa imos rematando, decimos que estas ovellas están en perigo de extinción, pero, bueno, o voso papel de pastores tamén, non? Sí, nos somos 90 criadores na asociación, 6.000 e algo cabezas, e, bueno, pensamos que esta raza ten moito futuro porque no contexto actual de que todo sube, permítenos seguir producindo cun coste relativamente baixo. A parte que podemos producir unha carne de moita calidade, no noso mercado para lechazo este cordeiro entra fenomenal, temos, mesmo no Nadal, cola de espera de anos, a veces a xente xa pide dun ano para outro, e ademais temos unha lá de moita calidad, que hai un problema que oxalá está acumulada nas explotacións agrarias, pero nos parte dela hai unha artesana de Narón, Tete Mareque, que a está traballando, e está facendo unhas prendas que son unha auténtica maravilla. Pois con esta mensaxe de que é unha ovella de calidade, con la de calidade, con carne de calidade, quedamos así que se anime a xente tamén a ter ovella galega, verdade? Sí, sí, terreno en Galicia hai, só fan falta ganas de traballar. Pois veña, graciña, Xoán. Ganas de traballar como as de Xoán, a verdade é que era fantástico, non? Escoitalo, que é necesario, Xosé Antón, esta visión nova, moderna, non? Sobre a nosa gandeiría e o xeito de afrontar o futuro, non? Sí, aparte é sorprendente, non? É dicir, como teñen referentes uns gandeiros con outros, é dicir, estamos falando dun pastor que como diría outro, moito cambiou o conto, non? Porque estamos falando dun que fixe un ciclo superior, o sea, isto é o que se ten que fomentar e o que a administración ten que potenciar, e se queremos recuperar digo recuperar, porque hai que recuperalo, o rural, e se queremos profesións deste tipo, e aparte estáse vendo que, por exemplo, decía que en Nadal había colas de anos para mercar os años que producen, non? Claro, el que el tiña aí moi claro, non, María, porque era unha boa opción, non? O de coidar o ecosistema, que me parece como unha visión, non? Pois moi moderna, moi actual, pero ademais defendendo que a carne ten boa calidade, non? Que ten un baixo custo o producilas, non? Claro. É moi bonito ver a xente nova que como volve aos antigos oficios. E despois, nós, como non limpiamos os montes arden, porque a xente abandona as vacas e os campos quedan abandonados e ten silvas en 2 días. E o bonito é recuperar estas razas. Esta é unha raza moi rentable, porque, como explicaban, é unha ovella pequena que non come moito, que podes ter 300 ovellas en non moitísima extensión. Ademais, come en terreno que non sea bo. As ovellas están pacendo todo o día, elas pastan, e son moi boas de manter, dormen fora, co cual danche moi pouco traballo. Este rapaz, posiblemente, ao mellor, el é máis unha persona máis que lle axude, é capaz de manter estas 300 cabezas, mentres que cunha gandería de leite non podrías. Entón, é moi rentable porque son pequenas, adáptanse moi ben ao medio, porque, ainda que haxa unha seca no verano, elas como comen pouco e como van apañando daqui e dali, con un rulo de erva seca botancho verano. Sí, son unha opción rendible, ademais, Ana, tendo en conta foto que nos explicou Bernardo de cantos exemplares hai, pois é un bo rebaño que ten aí, Xoán, non? Sí, 550, dixo. Hai unhas 3.000, máis ou menos, que é esa raza pura, non? Eu penso que ten que haber un esforzo por parte de todas as institucións, sobre todo, por potenciar, non? Esta raza xa se veu ca tenreira, non? O que pasaba cando apostamos polo selo e demais, que a xente sepa que merca calidade, que hai unhas axudas, e que esta xente nova que está apostando por quedarse na súa terra, no rural e demais, pois teña unhas garantías,
contas, non? De que se facemos o esforzo, seguro que non teñen que vir os de fora a valorar o que temos aquí dentro cando podemos. Quizá iso de que a xente nova Manel este tomando a remuda aquí fai que eles teñan un coñecemento, dicir, ainda que teñan referentes maiores, como nos explicaba aí Xoán, por exemplo, que coñezan esa potencialidade que pode ter recuperar non razas como a ovella galega, é dicir, coñecen perfectamente os animais, o terreo, aportan ese coñecemento. Era o que dicía Xosé Antón, aparte de ter referentes, tes uns estudios sobre esas técnicas e tal, a verdad que estas razas se recuperan sempre que sean rentables, porque pasa en todo. Se unha cousa é rentable, é moi fácil de recuperala. O momento determinado que era tal, esas razas desaparecen. Pero dá gusto ver que esta xente nova e tal, que volve ao campo. Pero por eso é como dicías ti tamén. Hai que facer un esforzo moi grande. E logo, hoxe en día, é raro tamén, claro, atopar aquí en Galicia, penso eu, non sei que opinades, un rebaño tan grande, non? Porque así como outras zonas de España, si se leva eso dos grandes rebaños de 1000, 2000 cabezas de ovellas, aquí realmente xa non hai esas grandes explotacións, non? Sí, xente ten 20, 30 na casa, non? Os minifundistas. Sí, aquí hai moito gandeiro pequeno, que tes a mellor 30 ou 40 cabezas, pero o importante é ter unha explotación moi grande, onde teñas unha produción boa, onde sea moi rentable, pero tamén é verdad que tes que ir xuntando moito terreno, que é o que está facendo hoxe en día os rapaces que abandonan e prestan terrenos, van xuntando, porque ten que pastar en moito campo. A raza tamén se conserva con ese mini pastoreo da esa persona que ten unhos cerrados de monte, se compra 4 ou 5 ovellas, que as vai mantendo, van criando, non por carne, nada máis que para ter limpios seus montes, porque esa tamén hai xente. E co traballo que fan de limpar o monte. De todas formas, eu quería facer un apunte, non? É dicir, levamos uns cantos programas, non? E sempre estamos co mesmo, é dicir, todo o que era noso era malo. E de repente estamos vendo que a carne é moi boa, que as ovellas son moi boas. Sí, pero aí, fíxate, o común denominador que atopo niso, que é verdade, é que como xente nova, outro día, por exemplo, que falábamos dun matrimonio que estaba recuperando unha raza autóctona de vaca, non lembro, creo que era vaca azul, non lembro exactamente cal era, eran tamén, o sea, unos rapaces novos que dixeron, aquí hai futuro con isto, non? Sí, o investigar, estudar as cousas, pero tamén tendo en conta a tradición. Evidentemente, se ti sabes as propiedades que ten cada unha, no leite de ovella, os nutricionistas non se cansan, non de recomendar que sustituamos unha de vaca, non deixar de consumir, pero que compaxinemos, non, o consumo. Nutricionalmente é superinteresante, xa non a produción só de queixo, non? Entón aí é moi importante que se investigue, que a xente se forme tamén, pero que escoite os vellos, non? Sen dúbida, os referentes sempre. Bueno, imos camiño das 12.